pedimos unha vez máis a rúa coa legitimación que nos dan os anos de loita acumulados xunto a miles de persoas na defensa dun sistema público de pensións. Desde a SIGA temos claro que a estas alturas xa tampouco nos podemos creer eses anuncios apocalípticos cos que nos bombardean para xustificar estas reformas. Esa suposta creba do sistema público ante o aumento do gasto e ante a falla de ingresos para pagar as pensións, cando o Estado español é dos Estados europeos que menos gasta en pensións. Por eso dicimos que non faltan cartos. Neste debate cheo de falsedades e de falsa propaganda, tamén queremos hoxe desmontar dúas mentiras coas que xustifican estas políticas de recorte e coa que nos queren facer creer aos galegos e as galegas de que en Galiza vivimos gracias á caridade de España, que Galiza é deficitaria en recursos para pagar as pensións, mentre se nega a verdadeira realidade. Son milleiros os emigrantes que cotizan fora nos lugares nos que traballaron e agora, cando retornan a Galiza, cobran aquí as súas pensións. Pero hai unha segunda mentira, que é a mentira da manipulación e o silenciamento sistemático que os datos oficiais fan ante o que é unha auténtica fuga de recursos, que son o que fan as empresas que, tendo os centros de traballo en Galiza, cotizan e pagan os impostos en Madrid. Eles sí que son os mantidos, os que viven en Madrid, gracias a este sistema injusto, insolidario e colonial. Na Galiza, cos salarios máis baixos, por conseguinte coas pensións máis baixas, nunca tivemos emprego nin menor precariedade. Ao contrario, temos máis emigración e máis pobreza, e está comprobado que así nin se cría emprego nin somos máis competitivos. Ante todas estas mentiras, é de vital importancia que hoxe, unha vez máis, reivindiquemos con forza un sistema público de pensións de reparto. E se os de Madrid non saben xestionar as pensións como se debe facer en favor das maiorías sociais, demandamos a transferencia das competencias de Caixa Galiza, porque nós sí somos capaces, porque nós sí que temos vontade en facer real un sistema público de pensións de seguridade social galego que sexa viável por si mesmo e que beneficie a conxunto do povo galego. Estamos, pois, ante unha loita que ven do pasado, que ten presente e que ten todo o futuro. Ánimo, adiante, nenhum paso atrás.